Diante da desestimación do recurso de reposición formulado polo BNG, co que o alcalde insiste en vetar a súa propia comparecencia no pleno extraordinario deste venres para dar explicacións e someterse ao control do propio pleno en relación á xestión municipal do accidente mortal dos Altamontes, desde o Bloque Nacionalista Galego vimos de elevar queixa de urxencia perante a Valedora do Pobo a que lle demandamos amparo diante dun claro atropelo antidemocrático. A decisión do alcalde, que descoñece e non dá resposta á sólida argumentación e invocación normativa e xurisprudencial formulada no noso recurso, supón insistir ilegalmente nunha grave vulneración de dereitos fundamentais ao facer que sexa a maioría do seu grupo de goberno a que decida se ten ou non que dar explicacións diante do máximo órgano de representación democrática da nosa cidade. É claro que a intención de Caballero con esta decisión, contraria a dereito, é reducir o pleno extraordinario a unha pantomima, a un acto de trámite no que o seu rodete absolutista tentará sepultar o asunto. Pero o máis grave é que demostra a cobardía antidemocrática de Abel Caballero. Compre lembrar que o alcalde leva 682 días sen responder a ningunha pregunta nin dar ningunha explicación sobre un accidente nunha atracción que estaba funcionando a pesar de non contar con autorización municipal e que lle custou a vida a un veciño da nosa cidade e lesións graves a outras dúas persoas. É claro que a única razón pola que Abel Caballero non vai comparecer no pleno deste venres é directamente porque non quere facelo. Por iso, volvemos dicir con toda firmeza que un alcalde que se nega a dar a cara non é digno de ser alcalde. O seu silencio é unha indecencia inaceptável e un vergoñento insulto a todas as viguesas e a todos os vigueses, a principiar pola familia do falecido, as persoas feridas e a veciñanza de Matamá. Que diría Abel Caballero se este comportamento tivese outro responsável político, poñamos por caso, da Xunta de Galiza ou da Deputación de Pontevedra? Non estaría o Grupo Socialista exixindo con toda a razón a comparecencia no Parlamento ou no Pleno Provincial? A resposta a estas preguntas é o mellor espello para ver até onde chega o seu cinismo miserável. Se o alcalde confía e defende a xestión da súa concelleira, por que se esconde? A súa negativa a comparecer é especialmente grave, sobre todo despois de que no día de onte o Tribunal de Instancia da Sección de Instrucción Praza número 3 de Vigo veñe de ratificar e confirmar a imputación penal por homicidio imprudente da concelleira de Seguridade que continúa de maneira incomprensível no seu posto. O intento da señora Rodríguez Calviño de non asumir ningunha responsabilidade e, aínda peor, de pretender responsabilizar a policía local, recibiu unha contestación tan rotunda como inapelável por parte do xuiz instructor neste auto que se ven de coñecer no día de onte, no que se recollen elementos que sinalan con aínda máis forza os indicios de responsabilidade penal sobre a súa xestión neglixente. Así o demostra o treito final do auto no que se sinala, literalmente, e cito, que a señora Rodríguez coñecía necesariamente que as festas xa comezaran cando asinou a resolución na que non se autorizaba esa atracción, e este dato resulta esencial e desacredita boa parte da formulación defensiva, pois cando asinou a resolución o día 1 de agosto de 2024 ás 20:42 horas, os Altamontes levaba case 2 días funcionando. A omisión relevante non consiste en non detectar persoalmente o defecto mecánico, senón en non impedir que unha atracción expresamente non autorizada funcionase durante unhas festas públicas xa iniciadas, cando entre as súas competencias están as festas e a seguridade cidadá. E continúa o xuiz instructor sinalando que a cuestión penalmente relevante non é se existiu ou non unha resolución formal, senón se adoptaron medidas materiais eficaces para garantir o seu cumprimento. E o resultado demostra o contrario, pois os Altamontes funcionou e terminou producindo a morte dunha persoa e importantes lesións a outras dúas. A defensa pretende reducir a fonte de risco ao parafuso que fallou na atracción, pero a fonte de risco xurídicamente relevante era máis ampla. Unha atracción mecánica de feira funcionando sen autorización e sen acreditar a documentación exixida para verificar a seguridade. Precisamente estas afirmacións tan graves por parte do xuiz de instrucción motivan con aínda máis razón a necesidade absolutamente imperativa de que o alcalde deixe de agocharse e compareza diante do pleno.
porque o seu silencio só poderá ser interpretado como un acto de deliberada complicidade e encubrimento en favor dunha concelleira que debeu ser cesada.